A Alameda de Pontevedra acolleu esta mañá un primeiro simulacro do que sería o traslado da feira a este espazo. O concelleiro de Parques e Xardíns, representantes dos ambulantes e técnicos municipais comprobaron a distribución para cubrir as necesidades dos vendedores. O que estamos comprobando é se os postos que temos en Rafael Areses pois collerían en dúas filas ao longo da Alameda ou sería necesario unha terceira, que parece seguro que sería unha necesaria a terceira no caso de que todos os postos que teñen concesión neste momento para instalarse na feira de Pontevedra estivesen presentes no mesmo día. Hoxe centrouse na colocación dos vehículos dos vendedores dentro da Alameda. Tres filas que cos postos simplemente caben perfectamente, sin ningún tipo de problema. Se lle engadimos os coches detrás de cada posto, os coches funcionan a modo de almacén, nos explicaba agora a presidenta dos ambulantes, non? Funcionan a modo de almacén e por tanto o desexable ter o coche perto do posto. Se engadimos os coches, bueno, estaríamos falando seguro xa desas tres ringleiras e temos que axustar máis o espacio disponible na Alameda, non? A vindeira semana celebrarase un segundo encontro sobre o terreo desta volta para concretar o espazo que precisa cada posto, así como a súa distribución. Para nós é unha gran festa, como se pode decir, chegar ao centro. Non pudo ser Campolongo pois polas obras que están a cometer, pero, bueno, a Alameda parecenos un sitio idóneo porque nos colle xente de as aforas, xente que vende pollo, de Marín, sobre todo, e, bueno, pola nosa parte, de verdad, un 10. A intención da parte socialista do Goberno municipal é que o traslado sexa unha realidade a finais deste mes de abril. Non cree Iván Puentes que os seus socios no Executivo, o BNG, vayan frear a decisión. O Partido Socialista ten a decisión tomada, que se a feira e cabe aquí perfectamente unha vez que fagamos a proba a semana pasada, a feira instalarase na Alameda. É como non é ninguna novidade, como leva funcionando o Pacto de Goberno os últimos 4 anos. Hai un pacto asinado na que o Partido Socialista ten unha serie de responsabilidades, o BNG ten outra serie de responsabilidades, o Partido Socialista non interfire nas responsabilidades do BNG e o BNG non interfire nas do Partido Socialista. O edil apuntou tamén que o informe da Policía Local sobre este traslado foi favorable, únicamente recolleu 2 advertencias a ter en conta sobre a afección ao tráfico e os aparcadoiros. Non nos parece o momento máis acaído para facelo neste tempo casi de desconto do mandato e, por outra banda, tense que contar cos informes pertinentes que aseguren pois a viabilidade da feira nese entorno, a posibilidade de traslado cando non se poida celebrar nas ocasións que ese espazo este ocupado, a garantía dos informes de circulación e a garantía de como introducir os postos na propia Alameda. Polo tanto, reiteramos a postura manifestada, non é o momento máis acaído.